Mientras oraba, me ha parecido entender que el Señor quiere que nos detengamos aquí. ¿Y con qué fin, hermano Francisco? ¿Cuál es la que más te gusta? A mí, Scarlett Johansson. Las que sales con ellas, tonto. Ninguna, pero si una me hiciese caso, me apañaba.
Boas noites, damas e cabaleiros. Con todos vostedes. Con todos vostedes, Sergio Pazos e Lucía Álvarez. Boas noites, Ourense. E boas noites, Sergio. Onde vas, Lucía? Leixos de ti que non me fío nada. A ver, a distancia. Contigo, Marcha. contigo. Contigo mellor ter distancia sempre. Con COVID sen él. Nos podemos xuntarnos un pouco. Boas noites, Lucía, que guapa estás. Diría o Boas mesmo. noites a todos os que estades aquí e, sobre todo, tamén boas noites a todos os que nos estades seguindo a través desto que lle chaman streaming in the night. Volve. Streaming. Volve. É o streaming. Bueno, os redes, o rollo virtual este, que podedes velo a través do canle da Diputación, o canle do Festival, o canle do Xornal de la Región e tamén o canle de Eu Tiven. De que? Eu Tiven. Que ti veche? Eu traduzco do castelán ao galego. Pero que ti veche? Yo tuve. Ah, no, mira. YouTube. Vale. Bueno. Yo tuve unha vaca, no. Moi ben. YouTube. O que ti queiras. Bueno, grazas tamén ao Alfonso Medela Cuarteto, que nos acaban de tocar, e interpretaron o tema Beautiful Love, original de Victor Young, para a película Hotel Continental. Pero que moitos de vos recordaderes por escoitalo máis recentemente na película A momia. Moi ben. E tamén, grazas a Cecilia Martínez polo seu fantástico Deixa que la fixo moi ben. de claqué. Un forte aplauso para eles, por favor. O Alfonso Medela Cuarteto volverá con nos un poquinho máis tarde, porque esta vai ser unha noite máxica, unha noite de música e, claro, de sorpresas de cine. E como puideron comprobar, para celebrar o primeiro cuarto de século do festival, hoxe quicemos comezar esta gala de clausura da 25ª edición do OUF cun vídeo de fragmentos de películas inesquecibles rodadas en Ourense, porque, amiguiños e amiguiñas, Ourense xa é un gran plato de cine. 25 anos de soños, de historias, de lecer, de cultura e de arte, de industria e de espectáculo, nos que o Festival Internacional de Cine de Ourense consegue, nas súas bodas de prata, acadar un merecido oco entre os festivais de prestixio máis recoñecidos de Europa. Aí é nada. 25 anos, mira, Lucía, eu creo que dentro de 25 anos podían contratarnos a ti e máis eu Bueno, e tú celebrar... dentro de 25 anos, igual eres a momia de antes. Dentro de 25 anos, as bodas de ouro... Que xa farei uso a... Refulxiríamos como estrelas que somos, uns máis que outros. Un máis, exactamente. Pero, como iso ainda nos queda algo lonxe, e a ti difícil, podo te asegurar que neste especial aniversario tamén brilaron moitas estrelas. A máis luminosa delas, vos, o público, que con todas as limitacións de aforo por o mal do momento que estamos a vivir, que esperamos que pase pronto, encheu as salas asistindo ás proyeccións das películas e a competición durante toda a semana do certame. Ese público, vos, sen o cual un festival non tería sentido. Moitas grazas. Todos vos, os que estades e os que viñeron, sodes OUF. Grazas e benvidos á gala de clausura da 25ª edición do Festival de Cine de Ourense, un especial aniversario que foi posible
Grazas, en primeiro lugar, ao esforzo do equipo organizador desta edición que convertiron ao OUF definitivamente por delito propio no Festival de Galicia. E grazas tamén ás institucións, en especial á Deputación de Ourense, a Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura e a Fundación Carlos Velo. O beso, o beso. Un apoio tamén ao que se sumaron a Fundación, a ISGE e os patrocinadores privados a Banca, Gadis e Centro Comercial Ponte como te poñas Pontevella. Sergio, xa. Comenzábamos esta gala coa proxección de fragmentos de películas históricas rodadas aquí, na provincia de Ourense. Pero neste plató natural non se para de traballar nunca, e que non paremos. Ademais de Olvido e León, de Xavier Bermúdez, película que hai unha semana inaugurou esta edición, vense de rodar hai escasos días a longametraxe Cuñados, de Toño López, para a productora Portocabo. Vaya cuñados eses. Sabes cales son os cuñados? No. O Miguel de Lira, o Fede e o Touri, vaya tres. Menos mal que andaban por ali a Yolanda Muiños, a Eva Fernández, a algunha compañera máis, que seguro que os colleron así un poquinho da orella e os pararon. Aínda así, a mí non me importaría estar con eles nunha cea de Nadal. Para cuñado, xa estás ti. Dentro dun mes presentamos o viño novo, non? Sí. Pois xa temos... ¡Etiqueta! ¡Que chula! Ainda non prenderon a ninguén polo lume da residencia. Ti estás a investigar eso? Sí, mamá, sí, como son a única policía de Ourense. Relanzar a bodega familiar, para min, é un reto que asumo feliz de tervos ao meu lado. E como socias... Quero divorcio. Pero, Peque, Deixa, que me encargo, No. É todo unha merda. Mira que chegou hoxe. Pero de onde imos sacar nos 250.000 euros, Eduardo? Me cago en... Non rompas nada! Zamora. Eu estou ben. Espera. Puxeches unha madeira sen ter o certificado de que era ignífuga. Pero ti és parvo. Que vostede díxome que era ignífuga e prometeu o certificado. Primeiro hai que ver se existe. Como se existe? Esa madeira veu de México. E que temos que ir nós a México a buscar o puto papel ou que? Ali como entres con esa chulería, o primeiro que fan é secuestrarte. Como a meu irmão. Secuestraron a teu irmão? Pero pode fazer algo, non? Deixade o da miña mau. É vostede aquí na empresa que me enseñou. A mau dereita de Zamora. Que é o vicepresidente ou o subdirector ou... Cuñado. Xa está amañado o certificado. Certificado que teño aquí colgado. Hai cada imbécil polo mundo adiante. Veñen aquí para que che amañen os problemas, como se fóramos a ONG. Dolores, ay, Dolores, cuando quieres te lavas a cara. Ay, Dolores, Quen ven? Quen ven aí? Nada, me contas agora, siga un pouco máis. Sabes que estamos moi preto, va. Preto de que? Este é o cuñado de Zamora. Veñen aquí para que lle amañen a vida. Que é isto, unha ONG ou que? Va, veña, che presto relax. Dona que te pariu. Por que meteches dentro? E logo non dixo el que así arreglaban as cousas en México, pois xa está. Ala, secuestrado xa está. Este non é México, Sabonis. Este é Ourense. Aún non o veis? Perdóame, joder, perdóame. Me fun eu, é culpa miña. Ti non tuveche culpa de nada. El viu xa cara. Mi non, eu colleno por detrás. Veña, colle por aquí. Que imos facer? Deixamos aquí. Cabrón, espera. É Cuca. Xa teño as caixas. Que caixas, nena? Ai, Edu, as do viño de edición limitada. E non esquezas ingresar os cartos na conta, vale? Sí. Adentro con ela. Como adentro? Colle por aí. Veña. Aurelia. Sí, mamá. Moraño. Pero ten que ser agora. Eduardo, perdón. Que? Igual non é bon momento, pero
Podenme levar pola nena? Ora. Ona miña, vete! Se queres recuperar a Peque, tens que facela recordar porque se quis casar contigo. Así, mira. Dame o lápiz. Sí, espera. A lavado. Tranquila, Moraima. Mira, o mellor que podes facer é axudarnos a realizar a primeira comunión. Para a primeira comunión? Sí. Non sei saber. Bueno, todo o mundo sabe, pedando pola Peque que non sabes, pero tens que convencelas de que está equivocada. Eduardo, esa música non está un pouco alta, que está molestando. Esta música hai que escoitala alta. Cuidado, alto. Claro que hai que escoitar así alta, claro. Pero falemos da comunión. A ver, non tiñades un fondo para a comunión? Tiñamos, pero o problema é que tiñamos. Ademais pensei unha cousa. Claro. Ou seré eu que se ocupe de todo a comunión, vale? Ti só, de toda a comunión. Non vexo maneira mellor de impresionar a Peque. Pero tens que impresionala para ben, eh? Sí, claro que sí, para ben. Vale, Sempre. sei como está, eh? Para falarnos da película desta noite, está con todos nós Alfonso Blanco, Fosco, productor da longametraxe. Un aplauso para él. Onde estás? Bueno, moitas grazas a todos. Bueno, primeiro de todo, gracias ao festival por existir 25 anos e nas actuales circunstancias hai que ser resilientes e noraboa. Ainda recordo a primeira edición con Eloi Lozano na que eu mesmo, estudiando aquí en Ourense, colaborei, o sea que imaginadevos o orgullo 25 anos despois de estar aquí mostrando en primicia a longametraxe que vimos de rodar. Isto ven do forno quentiño. Vistes un extracto de 5 minutos dos primeiros 20 minutos da película, que é o que temos agora mesmo. Terminamos de rodar o 12 de setembro. E nada, o primeiro de todo agradecer aos socios desta película, que son Televisión Española, Televisión de Galicia, o Agadic, a Diputación de Ourense e Filmax. En especial, quero facer unha mención especial á Diputación por o impulse e a axuda que nos brindou. Rodar en estes momentos é algo complicado, complexo, sempre é unha rodaxe sempre complexa e nas actuales circunstancias aínda máis. Entón, nada, o agradecemento dende aquí porque a Diputación foi o motor para que podéramos vir aquí a Ourense e non lo puxo moi fácil. E despois, foi unha maneira de pagar unha débeda, porque eu como orensano que son, levo 25 anos rodando por media España, medio mundo, e nunca rodara nada aquí. Entón era algo que unha débeda que tiña que cumplir e tocou con esta comedia, e teño que decir que a cidade nos recolleu, nos brindou o que sempre ten Ourense, que é unha cidade volcada ca cultura, e ten que seguir sendo así, e máis en momentos como estes, non? É moi importante non deixar de lado a cultura. E teño que decir eso, que foi unha ledicia, institucións, persoas, empresas, colaboraron e se volcaron para poder facer o que esperamos que sea unha gran comedia galega. En Galicia temos unha longa tradición de comedia no teatro, nos contacontos, na televisión, esas grandes series como Marías Vivas, Padre Casares, que tamén tuven o prazer de producir, pero é certo que en cine, eu creo que non hai tanto como no resto da sociedade, que somos unha sociedade que afronta a vida con humor, con retranca e con enerxía. Entón, a idea con esta película era volcar un pouco esa idiosincrasia galega e facela como moi ourensana. Tuven tamén o placer de volcar partes un pouco autobiográficas, música de la Matumbá, o cor en Ourense, que dos meus amores tamén ten un huequiño na película. E, desde esa ourensanía confiamos en que nos primeiros meses do ano que ven estar aquí facendo a Premier Mundial. Esperamos tamén poder estar facendo un estreno a nivel europeo mundial no Festival de Berlín.
y confiamos que a peli se convirta en un éxito de público e que devolvamos un pouco a Ourense o moito que nos deu nestes últimos 2 meses. Aquí temos unha primeira primicia do que pode ser o póster e vistes aí unhas cuantas fotos da fantástica experiencia que tuvemos na cidade durante estes últimos 2 meses, como os dicía. Nada máis. Gracias por acollernos. Ben, disculpadme un momentiño que me salgo do guión, pero sempre un gustazo entregar premios e tamén levalos, dalos, e levalos tamén. Pero neste caso a vida a veces golpea moi duro e a Rosa, a nosa queridinha Rosa, leva 2 golpes excesivamente duros e é unha lástima. Desde aquí mandolle eu un cariño enorme e un bico moi forte. Para entregar este premio vai no facer Isabel Blanco, que é a delegada de AISGE en Galicia, o premio que se leva a nosa querida Rosa Álvarez a AISGE 2020. Moi boas noites a todos, autoridades, compañeiros, querido público aquí no auditorio de Ourense e a todos os que nos seguides vía streaming. Boas noites. Esta noite temos o placer de entregar o premio Fundación AISGE a toda unha trayectoria nesta significativa 25ª edición do Festival de Cine de Ourense. As actrices e os actores, como vichedes, somos os rostros visibles na obra audiovisual. E cando actuamos, temos a posibilidade de facer latir o corazón do público o cando o noso. Prodúcese entón unha comunión de emocións, o que actor e actriz senten, transmítese ao espectador e iso, en certo modo, convirten este arte de compartillar nunha función social. E xusto esta é a función que Fundación AISGE quere recoñecer con este premio. Devolverlle ao actor e á actriz o xesto do labor asistencial e social. Agradecer a arte creativa que posibilita a comunicación co público, facéndolle vivir coas súas interpretacións as experiencias dos personaxes por dentro da súa pel. As actrices e os actores como creadores somos parte da cultura, esa que permite que unha sociedade se edifique sobre a riqueza dos valores esenciais en calquera civilización avanzada. Hoxe, Fundación AISGE quere premiar a unha actriz pioneira das artes escénicas en Galicia, unha muller de ideais e de principios sólidos que a levaron a colocar xunto a outros e outras compañeiras coetáneos os cimentos da escena galega. Rosa Álvarez é actriz de teatro, de cine e de televisión, é directora teatral, socia número 1, é unha das fundadoras da Asociación Actual de Actores e Actrices de Galicia, é considerada e valorada pola profesión como unha das actrices necesarias do noso audiovisual. Ademais de todo iso, compañeira sentimental e apoio incondicional o un do outro de Ernesto Chao, que polo público que estaredes por aí vendo sempre será o inesquecible Miro Pereira de Pratos Combinados. A televisión, o teatro e cine achegan, pero tamén, enseguida, por momentos, desvían a luz cara a outro lado.
E por iso, en Fundación AISGE, queremos, a través deste recoñecemento, visibilizar o traballo das actrices de longo percorrido e que justamente con iso poñer o foco nelas para xerar un momento explícito de admiración e afecto por todo o que coa súa experiencia nos aportaron e queremos que nos sigan aportando. Rosa Álvarez, que hoxe non podes estar aquí para recoller este merecido premio, pero que dará constancia del, porque todas as mulleres que viven en ti, a muller, a compañeira, a amiga, a colega, a nai, a filla, en definitiva, o amor que ti és, fan que a profesión e o sector en xeral hoxe aplaudan a un tempo este importante recoñecemento. Pero non só eles, senón que para o que serven os premios tamén é para chegar ao gran público e que saiban quen é quen no noso audiovisual. Finalmente chegamos a celebrar esta 25ª edición do Festival de Cine de Ourense e iso é grazas aos que estiveron aí desde sempre, os que estiveron, pensaron e actuaron antes que a nós para nós ir despois con eles e con elas da man. E dentro do sector pode dar boa fe disto o director artístico deste festival, verdade, Miguel Anxo? Parabéns. Pois desde aquí todo o noso agarimo a nosa premiada Rosa Álvarez. Que vivas ti, se nos estás vendo e se non verásnos despois. E moitas grazas ao OUF por servirnos de ventá aberta para darlle difusión. Dito isto, gustaríame compartir con vos as palabras imprescindibles daqueles amigos e amigas, compañeiros que quixeron sumarse hoxe nesta homenaxe para expresar o seu afecto e a súa admiración máis sinceira. Compañeiros técnicos do auditorio, podedes darme vídeo? Ola, Rosa. Parabéns polo teu premio, polo teu aniversario e, sobre todo, polos teus netos. A verdade é que son moi valentes facendo o que están facendo hoxe por ti. Que é dicirche pois o mesmo que se che di con este premio, que te queren, que te admiran e, sobre todo, que lles faz máis falta que nunca. Así que, nena, parabéns, adiante e moita forza. Un bico, Rosa. Rosa pídeme que agradeza a ESGE este premio de honra que recoñece o seu traballo actoral, pero que este sería imposible sen os compañeiros e compañeiras que a acompañaron e o seu público, que é quen dá sentido final a este traballo. Quere tamén agradecer á familia e aos amigos as innumerables mostras de apoio e solidaridade. Rosa tamén é unha grande loitadora polos dereitos profesionais, gran compañeira e amiga, que agora está pasando uns momentos moi difíciles pola inesperada morte do seu fillo Mauro, a quen coñecín desde moi cativiño. Agora estará co pai, Ernesto Chao, amigo e compañeiro, a quen sigo botando moitísimo de menos. Besos. Quérote, Rosa. A ISGE, coa sensibilidade que lle caracteriza, recoñece con este galardón a dilatada carreira artística de Rosa Álvarez. Para min, o máis salientable desa inmensa carreira non son as películas, por moi interesantes que sexan, ou a cantidade de obras de teatro e premios conseguidos con elas. Para min, o máis importante é desde onde Rosa fixo e fai a súa carreira, desde a ética, desde a conciencia social, desde o feminismo, desde a solidaridade, coa convicción nítida de que non só había que construir unha carreira artística, senón, e sobre todo, un país teatral. Bicos moi grandes, Rosa. Seguiremos atopándonos. Bueno, Rosa, non sabes o prazer inmenso que me dá despois de
destes acontecementos que tristemente tiveches que vivir, poderche dicir cunha sonrisa, noraboa, parabéns, parte da profesión che dá este premio a toda a túa trayectoria, sei dela desde hai moitos anos. O gallá isto sirva para que collas folgos e sigas para adiante neste mundo porque eres totalmente necesaria e quedanche moitas cousas por contar. Parabéns. Moitísimas grazas aos compañeiros por estes vídeos que nos quixeron facer chegar en nome de Fundación AISGE. Simplemente dicir que había unha errata, unha das amigas de Rosa, compañeira actriz, Luma Gómez. Había unha errata que puña Lucía, desculpademe que faga esta precisión, pero era importante. Gustaríame que subisen ao escenario quen van recoller en nome de Rosa Álvarez este premio, e son Teo e Alba, os seus netos, e Marchao, a súa nora. Boa noite. Rosa quería dedicarlle este premio o seu soporte vital, que son os seus netos, Alba e Teo, e moi especialmente a Ernesto Chao e Mauro Chao. Vai por eles. Grazas.
gracias a Alfonso Medela Cuarteto, que este segundo número musical, que se titula Días de Viño e Rosas, rosas, como a nosa maravillosa Rosa Álvarez, que dende aquí quero mandarlle un bico moi forte e adicarlle esta peza, de 1962, original, como todos sabedes, de Henry Mancini, para a película de Blake Edwards do mesmo título. Logo volverán con nós. Pero imos dar comezo á entrega de premios, empezando polos galardóns ás curtometraxes. Concretamente, en primeiro lugar, aos premios a mellor actor e mellor actriz, que nesta edición recaen, ai Bernabé, que vai para ti, Denis Gómez pola curta Mentras iso pasa e Lidia Veiga pola curta Onde dormen as gaviotas. Dentro vídeo. Para facer entrega destes premios, imos chamar ao escenario de novo a miña querida e estupenda actriz Isabel Blanco, delegada de AISGE en Galicia, patrocinadores deste premio. Recollen os premios Lidia Veiga e María Coronil. De Denis. No caso de Denis, creo que hai un vídeo para agradecer o premio. Moi boas a todos. O primeiro é pedir desculpas por non ter estado ali con vos, pero o teatro manda e teño que estar esta noite en Granada, así que é físicamente imposible máis cos días que corren. Pero non quería perder a oportunidade de agradecerlle ao xurado da 25ª edición do OUF e a todo o festival, por extensión, pola súa gratitude e a súa generosidade. Facedesme moi feliz. E, por suposto, quero partillalo con meu ben querido Nacho Zores, que foi que me guiou para poder facer un traballo, creo que digno e respectable, sobre un tema que ben o precisa como é o trastorno obsesivo compulsivo. Así que Nacho Zores e equipa de Mentres iso pasa, isto é voso, e a todos vos, moita forza e, sobre todo, moita saúde. Bicos. Bueno, eu quería compartir o premio con toda a equipa de Onde dormen as gaivotas, porque está chea de xente nova, con moitísimo talento, e nada, tamén cas miñas compañeiras, con todas aquelas que saliron nas curtas seleccionadas no UF, que é todo un placer para min poder recibir isto, e nada, que moitas grazas ao festival e ao xurado por creer en este tipo de concursos, de certames e apoiar o talento xoven, que é moi importante neste país. Así que moitas grazas. Ben, e agora un dos premios máis queridos por todos os directores. O Óscar, o Goya, Unha noite tola con Sergio Pazos. A lotería para poder facer a película da túa vida. O premio do público, a mellor curtametraxe, que este ano recaeu en A penumbra, de Daniel Viqueira. Imos ver unhos fragmentos. Te voy a dar, Moi ben, e para facer a entrega do premio do público a mellor curtametraxe chamamos a Miguel Grandío, coordinador desta sección de curtametraxes.
Recollo o premio Dani Viqueira, iluminádelo, que non quede en penumbra. Aí veñen. Boas, moitísimas felicidades, Ouf, por todos estes anos. Comentar unha anécdota. Cando estudiaban en Masenson, fai uns 17 anos, tocoume durante 2 anos vivir por primeira e segunda vez un festival de cine. Foi isto. É moi bonito levar un premio aquí. Moitísimas grazas. Vayas, Dani, vente conmigo que vou entregar o premio do xurado a mellor curtometraxe. E vouche dicir en que vai recaer. Non te veñas moi arriba porque é para Dani Viqueira. Entrego o premio a Gael Carballo en representación do Cineclub Padre Feijóo. Recollo o premio outra vez. Nada, moitísimas grazas ao xurado por este premio e quería dedicarlo a toda a equipa e a miña moza, María Coronil. Moitas grazas. Sí? Vale. Ben, e antes de dar a coñecer o último premio do OUF en curto, cumpre dicir que o xurado decidiu dar unha mención especial á curta Los que no sienten, de Marta Porto, que hoxe non pode acompañarnos, pero para que pido un forte aplauso, xa quedamos por feito que nos estará vendo por streaming dende a súa casa. Este aplauso para ti, Marta. Sí, sí. Dime, Marta, sí. A que estás en directo, sí, moi ben. Gústache a gala, verdad? Moi ben, grazas. Que os presentadores, moi ben, grazas, grazas. Non te preocupes. Veña, desconectamos. Ben. E chegamos ao final desta primeira serie de premios anunciando o primeiro premio do xurado a mellor curtametraxe que este ano consegue a curta To the Sea, de Julián Grunthal. Vamos ver. Moi ben, e para facer a entrega do primeiro premio do xurado a mellor curtametraxe, o presidente do xurado de curtas, Simón Saibén. Recolle o premio Guillermo Vázquez Díaz. Hola, bueno, seré breve. Yo soy solo el director de fotografía de To The Sea. Julián, el director, me mandó un texto larguísimo de agradecimiento que quería que leyese aquí. Lo resumiré un poco. Le hubiera gustado mucho venir a recoger el premio, él está en Suiza, echa mucho de menos Galicia. Y quiere mandar un agradecimiento tremendo al jurado por el reconocimiento y a toda la gente que hizo posible el cortometraje. Que nos ayudaron de una manera increíble. También quiero aprovechar para mandar un pequeño mensaje personal, y es que cuando rodamos To The Sea en Viveiro y en Xove hace 3 años, la situación era muy distinta. Hoy se está viviendo casi una crónica de una muerte anunciada, y me gustaría mandar desde aquí todo el ánimo y todo el apoyo a los trabajadores de Alcoa y a los vecinos de Amariña. Gracias. Que Lucía,
Que, como levas a quiniela? Tendo en conta que o palmarés está anunciado así como dende fai un par de días, moita emoción non lle vexo. Porque non será para ti, pero seguro que os gañadores están igualmente emocionados. Eso sí que é verdade. Pero seguro que están emocionados os participantes deste ano no concurso Fast Movies. Fas que? Fast Movies. Fassbinder. Xa quixeras. Unha das innovacións máis importantes do festival, aínda que Sergio non se percatara, que ano tras ano acude a cada maiores cotas de calidade. Sí, este ano con 6 traballos, pero que non imos ver aquí porque o festival vai organizar para eles unha gala específica cuxa data anunciaremos dentro dunhos días onde estrearánse todos os traballos realizados. Un forte aplauso para os participantes no Fast Movies polo seu esforzo e polo seu talento. E a ti por aprender to nome. Imos pedir outro forte aplauso para Alfonso Medela Cuarteto, que agora van a interpretar o tema Secret Love de Sammy Fenn para a película de 1953 Calamity Jane de David Butler. Juanita Calamidad, Tira para diante. Tú si que eres Calamidad. Con todos vostedes, Alfonso Medela Cuarteto.
Zas Alfonso Medela Cuarteto. E este ano, do 25 aniversario, que se dice pronto, a organización quere conceder un premio especial ao UF 25, que vai recaer na película Spitsbergen, o Gardando Ártico, de Ignacio Benedetti, polos seus especiais valores a prol da conservación do planeta e a loita contra o cambio climático. Dentro vídeo. Para facer entrega do premio especial ao UF 25, chamamos a este escenario ao director artístico do festival, Miguel Anxo Fernández. Recolle o premio Ignacio Benedetti. Moitas grazas ao xurado por premiar a unha obra tan arriscada, mesmo incómoda para algúns, como Spitsbergen, o Guardián do Ártico, relato cinematográfico dunha expedición científica e técnica aos últimos confíns de terra firme antes do Polo Norte, con imaxes que en moi pouco tempo poderían ser historia, se non se toman medidas contundentes e urxentes para evitar que en 10 anos o quecemento global non exceda do grao e medio, pois se superan os 2 grados a Terra podería haberse abocada a un efecto dominio climático con máis e máis calor. Grazas tamén aos directores do festival, Miguel Anxo Fernández e Aurelio Gómez, que, a fronte dun equipo entusiasta e implicado, están a converter o Ourense Film Festival nunha referencia a nivel mundial. E grazas especiais a José Manuel Baltar por estar sempre detrás de todo, preocupado por cada detalle. Grazas a todos de corazón. Un aplauso para esta rapaza que está traballando continuamente limpando. Di que sí. De que se ven, hemos dar comezos á entrega de premios da sección oficial. Empezando en primeiro lugar polo premio CIMA, C-I-M-A, Asociación de Mulleres Cineastas e de Medios Audiovisuais. E o premio a mellor cineasta vai para Paula Palacios, que, como sabedes en galego, é Paula Pazos. Así que, ben, este premio a mellor cineasta que, segundo a súa acta, o xurado concedeu pola tarefa de dirección e guión de Paula Palacios na obra Cartas Mojadas, polo seu compromiso persoal, a súa valentía, profesionalidade e perseveranza ao longo dos anos para mostrar a realidade da migración no Mediterráneo e así contribuir á creación dun movemento social que interpele aos responsables desta catástrofe humanitaria que se pode resolver con vontade política. Ben, fai entrega do premio CIMA a mellor cineasta a presidenta do xurado da sección oficial e membro fundadora de CIMA, Inés París. Recolle o premio María Macías. María, yo quería aprovechar para agradecer al Festival de Ourense, en nombre de CIMA, que es una asociación que reúne a más de 600 mujeres ya, del audiovisual español, de todas las categorías, tanto técnicas como directoras como actrices, por su compromiso con el talento femenino. Por eso estamos hoy aquí, porque este es un festival que de verdad hace lo que promete.
Hola, bueno, muy buenas. Bueno, ya uno no sabe qué hacer con estas cosas y quitarse, bueno, es esto. En fin, buenas noches. Soy María Macías, una de las montadoras del equipo de mujeres de Cartas Mojadas, de las 3 montadoras que somos Virginie, Vericourt, Julia, Juaniz y yo misma. Y lo primero, en nombre de Paula, bueno, Paula no ha podido venir, pero estaría encantada y le ha sido totalmente imposible. Entonces, en su nombre, quería agradecer este premio a CIMA y, sobre todo, también destacar la labor increíble que está haciendo esta asociación y especialmente Inés París, socia fundadora, que lleva ahí al pie del cañón un montón de años. Entonces, queríamos agradecerle este premio. Como habéis podido comprobar, somos un equipo de mujeres porque Paula es una directora que confía bastante en las mujeres, sobre todo en esta película, mucho. Y también un pequeño detalle es que esta película, este documental, surgió por un interés por las mujeres, porque Paula en el 2016, que es cuando empezó este documental, se trasladó a Lesbos para buscar historias de mujeres refugiadas, de madres en concreto, que se separaban de sus hijos por el Mediterráneo. Así que este premio también va por todas esas mujeres. E como dicía antes Sergio, si entendestes algo porque non para, no premio das curtas, chega a hora do tan pracenteiro premio do público, pero das longometraxes, da sección oficial que este ano vai recaer en Cartas Mojadas, de Paula Palacios. Para entregar o premio chamamos ao escenario a Marcos Vila, xerente do Centro Comercial Pontevella, patrocinador deste premio. Recolle o premio María Macías. Pues nada, qué deciros. Estamos especialmente orgullosas y contentas de este premio, especialmente el premio al público, porque este documental sobre todo tiene una temática muy importante y el principal objetivo de Paula sobre todo era de llegar al máximo de gente posible, con lo cual el premio del público es una maravilla. Lo que puedo decir es que Paula es una directora que lleva una trayectoria muy grande respecto a la temática de la migración. De hecho, llevamos años haciendo proyectos juntas sobre varios documentales sobre migración y sabemos que es un tema bastante difícil porque es un tema que está bastante trillado, es decir, hay una sobresaturación en los medios y ya llega un punto en que la gente está un poco desensibilizada, ¿no? También es normal porque vemos noticias en los telediarios y es como que una noticia más de la crisis del Mediterráneo, ¿no? Un documental más. Entonces, en este caso, nosotras, sobre todo Paula, no quería que esto fuese un documental más y creo que ella ha conseguido, en la forma de realizarlo, transmitir, porque lo que quería era llevar al público realmente hasta la carne de estas personas, ¿no? Que no lo vieran desde fuera. Para ello, también a nivel de montaje, hemos intentado hacerlo de la forma más cinematográfica posible para llegar al máximo de público posible. En ese sentido, ha habido un cuidado de los planos especial y este cuidado a veces contrasta un poco con la dureza de la realidad, ¿no? De lo que estamos tratando. Pero creemos que eso le da también una bofetada más fuerte al espectador y le permite, de alguna manera, salirse como de esa realidad para meterse como en un mundo de ficción en el que él es el protagonista y él realmente está en la carne de estos refugiados. Y creo que Paula ha conseguido eso bastante bien. A nivel de montaje, por ejemplo, hemos utilizado muchos primeros planos, justamente eso, para intentar acercarnos lo más posible a estos migrantes. También planos contemplativos para dejar respirar, porque justamente en las noticias estamos acostumbrados a este bombardeo de información y no nos da tiempo para reflexionar sobre este tema. Sin embargo, con estos planos lentos, no solamente conocemos los hechos que ocurren, sino que también podemos respirar y sentir lo que esas personas están pasando, este drama tan importante. Entonces, ¿todo esto para qué?
para conseguir algo que creo que es muy difícil hoy en día, que es la empatía, hacer que el público sienta empatía. Y este premio al público creo que es la prueba de que hemos conseguido al menos ese objetivo. Así que muchas gracias. Hola, muchísimas gracias por estos premios. ¿Qué decir? Me encantaría estar allí, de verdad, siento un montón, lo he intentado hasta el último momento, pero este COVID nos tiene locos. De verdad os agradezco un montón porque en estos momentos saber que la peli está gustando y que nos apoyáis, de verdad recibimos la energía, porque además se va a estrenar en Galicia, así que saber que el público de Ourense ha premiado la peli me encanta, me hace mucha ilusión. Y bueno, y eso muestra que hay un interés, ¿no?, todavía por los temas de migración. Y luego el premio de CIMA, pues qué decir, me hace mucha ilusión. A nivel personal, he apostado por tener a un equipo femenino al máximo posible en esta película. Ahí tenéis a María, una de las montadoras de la peli, que son 3 montadoras, 3 mujeres. Yo recibo el premio de CIMA así, creo que es una responsabilidad de todas apoyarnos. Y me han ayudado un montón. Ahí está también Isabel Coixet apoyando la película a tope, y de verdad muchísimas gracias también por la mención del jurado, es un honor, muchísimas gracias. Moi ben. Bueno, a rapaza chamase Andrea, que ten nome. Vale. Se o premio do público é un dos que máis lle gusta aos directores, o seguinte é, sen dúbida, o que máis nos gusta aos actores. O premio a mellor exageración. Interpretación. Bueno, hai algúns actores que exageramos moito. Que, segundo a acta do xurado, vai para Bárbara Sucova, pola súa encarnación da personaxe de Nina na película Deux, cun traballo cheo de verdade, matices e cunha enorme potencia que, en espléndido diálogo coas outras actrices, condúcenos emocionalmente e nos permite a identificación cunha personaxe que transita pola liberdade, a dor, a indignación e a reivindicación do seu amor e dignidade. Ben, e para facer entrega do premio a mellor interpretación chamamos a Teo Cardalda e María Monsonís, do dúo Cómplices. Recolle o premio Rosa María García Luis, de Karma Films, distribuidora en España da película. Muchas gracias de parte de Bárbara, que le ha sido imposible venir, pero os manda unas palabras. Gracias. This is Barbara Sucova. I'm calling you from Long Island in New York. I would have loved to be with you in Orense, but I didn't think it was such a good idea to board a plane at this time. I am very honored and extremely happy and touched that you gave our film these awards. And I want to thank you also in the name of my wonderful co-actors, my partner Martine Chevalier and Lea Drucker and all the others. And I want to say something in Spanish. Les agradezco a todos desde el fondo de mi corazón. Thank you very much and have a wonderful festival. Goodbye. E chegou o momento de entregar o premio ao mellor guión, que, a xuízo do xurado, este ano vai para William Nicholson, polo extraordinario texto de gran complexidade que utiliza varias capas narrativas
para debuxar a desoladora ruptura dunha parella, logrando unhas imaxes e emocións que fican indelebles na memoria dos espectadores. Vemos un fragmento da película Regreso a Hope Gap, escrita por William Nicholson. Para facer entrega do premio ao mellor guión, convidamos a subir a este escenario ao escritor e guionista Alfredo Conde. Recolle o premio o actor Antonio Durán Morris. Bueno, isto é como un pequeno chiste. A min, eu veño aquí por un corto e Ángel me dixo, como estamos pouca xente, sube, Morris, Nicholson, son parecidos e recolles o premio. Entón, vou contar unha pequena anécdota, moi pequeniña, e é que a Marlon Brando, sobre esta historia de recoller premios, a Academia outorgoulle un Óscar polo Padriño, e entón Marlon Brando rechazouno e enviou unha muller da tribu Sioux para explicar por que o rechazaba. O caso é que a Academia entregoulle o premio a Roger Moore, que xa morreu. E Roger Moore estivo toda a súa vida reclamando que os herdeiros de Marlon Brando o chamasen porque senón se quedaba co premio. Así que, congratulations, Nicholson, thank you, e chámame por teléfono. Que grande, Morris. Ben, antes de proseguir coa entrega dos premios, queremos anunciar que este ano o xurado concede unha mención especial que recae na longametraxe Cartas mojadas, que en galego é Choveille ao carteiro, de Paula Palacios. Estás perdendo facultades, Sergio. Concretamente, por ser unha película que fai visible o que acontece no mar Mediterráneo e nos interpela para que recuperemos a nosa humanidade, a capacidade para a xustiza fronte a un problema tan grave como é o abandono e a morte no mar dos migrantes que intentan unha vida mellor. E pedimos tamén un forte aplauso para Paula Palacios, que estará véndonos aí por streaming, verdade que sí, guapa? Este aplauso vai para ti, sí. E antes de entrar na recta final dos premios, coa entrega dos 4 últimos, o sonaramos Alfonso Medela Cuarteto, vainos a agasallar con outro maravilloso tema musical de cine. Neste caso trátase do tema Stella by Starlight. Que tal? Stella by Starlight. Non entendí nada, pero... De Víctor Young, para a película de 1944 Arranca. Uninvited, titulada aquí O mandato de outro mundo, moito mellor así, de Lewis Allen. Un aplauso para eles.
Interpretación deste cuarteto que nos está acompañando esta noite. Non podedes mirarnos, pero aí dentro estamos bailando, Maravilloso cuarteto, que como sabedes, ese cuarteto pois son exactamente 4, vale? Ben, continuamos para Bingo, que é o que vai cantar o director premiado esta noite. O xurado concede o premio Carlos Velo ao mellor director a Jan Comasa pola película Corpus Christi, por transitar con gran intelixencia por temas tan espiñentos e actuais como a violencia, a mentira e a religión, recreando con credibilidade a vida nun pobo, as emocións e conflitos dunha colectividade. Ben, pois para entregar o premio Carlos Velo ao mellor director, convidamos a subir ao escenario a Carmen Leite, presidenta da Fundación Carlos Velo, e recolle o premio o director de cine ourensán Óscar Doviso. Bueno, Jan, mándanos un vídeo de agradecemento. Bueno, dixeronme mal, non hai vídeo. Así que, bueno, supoño que lle fará moita ilusión recibilo ali na súa casa.
Graciñas. E imos agora polo premio especial do xurado, que según consta na acta vai a recaer en Maite Alberdi, pola película El agente topo, pola brillantez e originalidade coa que aborda un tema tan actual e sensible como é a vida nunha residencia de anciáns. O seu magnífico retrato do desamparo, a vulnerabilidade e a capacidade para a esperanza dos seres humanos, sacando o máximo partido a un elenco non profesional, que ten moito mérito. Para facer entrega deste premio, quero chamar a don Miguel Santalices, presidente do Parlamento de Galicia. Recolle o premio pintor Baldomero Moreiras, autor do cartel desta edición do OUF. Non falas. Non falas. Viva la... Uf! Vaya dous, vaya dous, vaya dous. Ai. Bueno, penúltimo premio da noite. O Festival de Ourense, en colaboración coa Xunta de Galicia, concede este ano, de forma especial, o Xacobeo OUF 2020, que recae na produción galega A Illa das Mentiras, de Paula Cons. E para entregar o premio Xacobeo OUF 2020, convidamos a subir ao escenario a don Román Rodríguez, conselleiro de Cultura, e recolle Paula Cons. Que alegría tan grande. É o primeiro premio da Illa, non sei se haberá máis, pero bueno. A ver, é un honor recibir este premio porque creo que o audiovisual galego está nun momento incrible, está poñendo foco sobre Galicia, sobre todos os creadores, polo tanto, bueno, é especialmente emocionante este premio, sobre todo representar as creadoras galegas, que eu creo que, bueno, están dando moito que falar e o que virá. Para min tamén é moi emocionante que se fale pois do tema feminino, porque esta película está protagonizada por 3 mulleres. Eu aínda lembro os primeiros dosieres que tiven que escribir da película no que dicía target, mulleres de entre 25 e 65 anos. E iso eu creo que é unha barreira que xa derrubamos. As películas protagonizadas por mulleres interesan a todo o mundo. Esta película está interesando, afortunadísimamente, a moito público. Tamén quero aproveitar esta oportunidade increíble para agradecer a Inés París, que a teño aí, o enorme traballo que fan encima para que as creadoras podamos facer películas sexa moito máis fácil. Eu sempre digo que camiñamos sobre ombros de xigantas. Bueno, moitísimas gracias, dende logo, ao comité que nos deu este premio neste momento que vamos a cines, algo que crimos que non se ia producir debido ao coronavirus, e aí estamos loitando e devolvendo a Galicia todo o que nos deu, e para nós é unha honra. Así que moitísimas, moitísimas grazas.
Eu vou romper un momento o guión porque me teño que sumar ao que dixo a compañeira. Eu viñen a semana pasada non como presentadora, senón presentando unha curtametraxe que dirixín co primeiro equipo todo de mulleres técnicamente e foi moi difícil atopar algunhas seccións, así que espero que isto no futuro sexa o máis habitual, que todos podamos contar historias e que todos sexamos capaces de todo. E chegamos ao derradeiro premio desta noite, que é o premio Calpurnia a mellor película do OUF 2020. Ao criterio do xurado recae na película Deux, Two of Us, por ser unha película original e valente que, a través da magnífica interpretación das súas actrices, contanos a historia de amor de dúas mulleres maiores que ao longo dos anos viviron con impotencia unha relación oculta. Para facer entrega do premio Calpurnia a mellor película, invitamos a subir ao presidente da Deputación de Ourense, don Manuel Baltar. Recolle o premio Ricardo Jiménez Castañar, de Karma Films, distribuidora en España da película. Bueno, buenas noches. En primer lugar, quería agradecer al festival la celebración de este evento durante 25 años y darles la enhorabuena, porque este tipo de festivales para las distribuidoras de cine pues es un apoyo muy importante. Yo estoy recogiendo el premio, pero en realidad quien debería estar aquí es el director de la película, que es Filippo, que es realmente el que merece todos los honores, y nos ha preparado un vídeo que, si os parece bien, podemos pasar a ver. Hello there in Orense. Thanks so much for the award. I'm so sorry that I cannot be there with you tonight, but under the circumstances that we are living in, it was really not possible, unfortunately. So I would like, first of all, to thank the festival that invited us, and I would like to thank the jury that gave us this award while there were other beautiful films in competition. So I feel really honored and grateful, and I would like to thank them. And I would like to share this award with all the people that made the film with me, from Malison Bovarasmi that wrote it, and the actresses and my producer and everybody else, because filmmaking is so much about collaborating with other people, and that's what makes it super interesting, because the human adventure of it, the people you get to know, the people you get to share time with, that is something that counts a lot for me. And that's why also I'm sorry that I cannot be there, because I'm sure that it would have been very lovely to be there and meet the audience and meet the people at the festival. I hope we will have other opportunity. I will have other opportunity to meet the Spanish audience in the future. And I hope one day I will eventually come to Orense. I would love to do so. So, what can I say more? Todavía muchas gracias y hasta pronto. Que ben fala o inglés ese rapaz, verdad? Gracias, Andrea. Ben, esa rematada a entrega de premios, só nos queda ir de parranda, cohabitando entre todos, e senón non. Non, todavía falta. Falta que o director artístico do festival e vicepresidente da Fundación Carlos Velo nos faga agora a súa valoración desta edición e se cadra anticiparnos algunha novidade da próxima. Señoras e señores, pedimos un forte aplauso para Miguel Anxo Fernández. Chan, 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 chan. The Boss.
presidente da Deputación de Ourense, presidente do Parlamento de Galicia, conselleiro de Cultura, Educación e Universidade, secretario xeral de Cultura, presidenta da Fundación Carlos Velo, representantes de institucións, copatrocinadores, señoras, señores, moi boas noites. Saúdo que fago chegar tamén a quen están a vernos por streaming en circunstancias tan especiais como son estas. Pero antes de ir ao cerne da miña intervención, permítanme enviar unha forte aperta de todos os presentes, estou seguro, e de cantos fixemos o 25, a quen están a vivir na saúde propia as gadoupadas do virus COVID e a quen perderon a algún ser querido. Pido para eles un aplauso. Tamén a nosa solidariedade cos profesionais da sanidade e dos servizos públicos que desde primeira liña exercen de cortalumes fronte a un drama global ao que finalmente, estou seguro, derrotaremos. E digo isto quizáis porque as xentes do cine, do audiovisual, temos unha capacidade especial para deixarnos levar polos soños, así que soñemos unha sociedade sen COVID. Pero tamén queremos solidarizarnos co sector productivo, que está a parecer unha importante e por veces desesperada perda nos seus ingresos. Non ven ao caso ir a detalle diso, pero permítame determe no sector da cultura. Dicía o venres pasado na miña intervención de apertura que cando alá polo mes de marzo o deseño da 25 edición do Ourense Film Festival estaba en marcha, a nosa anfitriona e principal patrocinadora, a Deputación de Ourense, co seu presidente Manuel Baltar á fronte, transmitiunos a Fundación Carlos Velo a necesidade, non diría prioridade, porque daquela as prioridades eran outras máis dramáticas, pero sí a necesidade de manter o festival nas datas previstas como apoio á cultura. E así o fixemos, cun equipo de máis de 30 homes e mulleres ilusionados a tope porque sabíamos que se a 25 edición de OUF saía adiante, non só gañábamos a batalla ao COVID, senón que reafirmábamos, ademais, o noso compromiso coa cultura, cos seus traballadores e proveedores, inxectábamos a sociedade en xeral fortes doses dunha vacina que para nós é fundamental, a vacina do ánimo. OUF colaborou coa empresa local da exhibición, un sector agora mesmo fortemente castigado pola reducción de aforos e a escaseza de películas. Por iso, aproveitando que temos entre nós aos responsables da Xunta de Galicia nesa materia, desde OUF queremos celebrar a recente colaboración coas Salas de Galicia. É un primeiro paso de grande importancia. Dicía que suministramos doses da vacina do ánimo e creo que acertamos coa terapia. Foron 10 días co de mañá no Teatro Principal e a proxección de 3 filmes gañadores, nos que, malia a restricción nas salas, esgotamos entradas na sección oficial, ao cabo un dos sinais de identidade do Ourense Film Festival. Ben o sentimos polos centros de espectadores que houberon de quedarse na escola sen poder entrar. Pero ao tempo, esas ringleiras foron, no simbólico, a proba máis evidente de que o público do Ourense quere e apoia ao seu festival. Xustamente por iso, desde o próximo luns, no que, acompañados por Manuel Baltar, ofreceremos balances concretos do que foi esta 25 edición que agora rematamos, comezaremos a preparar a seguinte, convencidos de que o de Ourense é un festival consolidado, no que a maiores o audiovisual galego terá sempre a súa casa de acollida e unha leal porta de promoción aos seus produtos. Hoxe, o noso audiovisual pasa por Ourense. O Premio Xacobeo veu para quedarse. Hoxe mesmo, o filme gañador, A Illa das Mentiras, entra en varias salas de Galicia. Sen dúbida, débese en boa parte ao esforzo e ao tesón da súa autora Paula Cons e a produtora Agallas. Pero outra vez, no simbólico, desde OUF tamén contribuímos a que nesta fin de semana centos, espero, de galegas e galegos se acheguen a gozala na pantalla grande. Podía determe no miúdo do programa fílmico e máis nas actividades complementarias, nas homenaxes, en toda a oferta que foi OUF 25, pese ás circunstancias. Pero non compre porque xa se foi rememorando o suficiente ao longo desta gala. Moitas grazas aos profesionais que conformaron os xurados de longas, de curtas e máis do Fast Movies, polo seu tempo, paciencia e agarimo.
Ourense e o seu Festival de Cine xa os ten como amigos para sempre. Moitas grazas aos homes e mulleres que desde as institucións, as empresas proveedoras, aos hostaleiros e mesmo ao voluntariado fixeron que todo saíra ben. Foi unha edición en especial afortunada no aspecto mediático, en todos os soportes, en especial na rede, en parte porque se valorou no plano galego e español como un acto de valentía que o OUF se levase a cabo. Grazas, pois, tamén aos medios de comunicación que pasearon o nome de Ourense por miles de fogares e con ese paseo confirmouse o que temos moi claro desde o festival. Unha excelente oportunidade para promocionar Ourense e os seus valores, que son moitos. Ben sei que compra anunciar que será de OUF 2021, pero é cedo para iso. Si podemos confirmar que o Ourense Film Festival vai a ser a porta de entrada en España no cine da francofonía, polos vínculos que compartimos coa cultura celta e bretona. Iso fará posible unha correspondencia mutua. Seremos tamén a porta de saída para o audiovisual galego en Francia. Temos como valedor a José García, o noso embaixador alí. E para iso agardamos contar coa primeira institución do país, a Xunta de Galicia. Imos rematando. Esta gala ten unha liña ben marcada, como se dixo aquí, e mesmo adiantou Manuel Baltar na gala de apertura, é a aposta de Ourense, en particular da Deputación, por potenciar o territorio ourensán como plató de cine, como espazo natural e patrimonial para rodaxes. Miren, contolles unha anécdota. En agosto de 1954 estiveron de paso por Ourense nun daqueles Citroën, a ver se digo ben, 15 cabalos debe ser, TA negro, os que chamaban popularmente Pato. O grande director de cine Luis García Berlanga e máis o pope do neorrealismo italiano Cesare Zavattini, indisociable de Roberto Rossellini ou Vittorio De Sica, ademais de traballar nun proxecto con Carlos Velo, México Mío, que non chegaría a rodarse. Como non se rodaría 5 historias de España, unha delas a titulada Emigrantes, que debería filmarse en Galicia despois daquela viaxe de Berlanga e Zavattini. Ben sei que de ser hoxe o filme rodaríase ao abeiro do OUF co apoio da Deputación de Ourense, seguro. Non entrarei ao detalle das vantaxes e beneficios que iso reporta en canto a promoción e a incidencia económica, pero se en 2018, cando o actual equipo recolleu o relevo do OUF, a idea de potenciar as rodaxes era só iso, unha idea, 2 anos despois xa son moitas as realidades. Xa se dixo aquí. O venres pasado, con O olvido de León, de Xavier Bermúdez, hoxe, coa curta Non me espera ninguén, de Amanda Ortega, a metraxe rodada de Luarada, de Óscar Doviso, e o anticipo que sabimos da comedia Cuñados e Toño López. E para 2021, a nova longa de Dani de la Torre e, cando menos, 2 proxectos a maiores que terán acollida no OUF. Porque máis alá de usar o territorio e o patrimonio histórico construído, esta actividade crea postos de traballo e fai cultura audiovisual. Vémonos en 2021, agardo que xa sen máscara. Lembren, eu son do OUF, todos somos OUF. Boa noite e moitas grazas. Miguel Anxo, non se esquece de nada? Pasou. Vale, grazas. Vamos a ver. A ver, pois non estaba eu nesto, non? Sí. Moi ben. Vamos a... Teño que ler un acta. Di o seguinte. A gran familia do Ourense Film Festival, con motivo da súa 25 edición, quere facer un recoñecemento especial a unha persoa que ao longo de varios anos foi un dos seus emprendedores de base. Unha persoa que en cada novo OUF pon o seu entusiasmo a dispor de que todo encarreire para que cada edición supere a anterior e que no coidado dos detalles asome o bo facer do certame e de boca a orella chegue a cada recuncho, non só do noso país, senón alén das nosas fronteiras. Unha persoa que vive e sente cada unha das actividades que se levan a cabo durante cada edición e empeña o seu esforzo en que a seguinte sexa mellor que a anterior. Unha persoa que, en definitiva, desde aquel fundacional OUF 1996 ao presente OUF 2020 é alma viva do festival. Aurelio Gómez Villar. Grazas por estar aí.
Quero chamar a este escenario o presidente da Deputación, don Manuel Baltar. Poñémonos abrigo ou non? Bueno, boas noites. A verdade é que non son moi partidario de falar en público, eu prefiro estar por aí detrás pendiente de algunhas cousas antes de ter que subir aquí. A verdade tamén é certo que en casi todas as edicións que levamos nesta última etapa, pois a min gustame estar un pouco pendiente de todo o que sucede no Festival de Cine e saber todo o que vai a pasar. Hoxe, pois, había esta parte que a verdade é que non a coñecía, non a sospeitaba e lévome unha gran sorpresa. Gracias a Miguel Anxo, que entre el eu e todo o equipo do festival creo que facemos unha labor que aí está, e gracias sobre todo ao meu xefe, a Manuel Baltar, por a confianza que nos dá, por o apoio que nos dá. E, bueno, seguiremos, espero que no 21 e non uns cuantos anos máis. Moitas gracias a todos. Se quedará por aquí, ¿no? Porque nos costó. Bueno, coñecido xa o palmarés desta edición, o certo é que resulta un luxo poder coar esta gala de novo coa presencia de Alfonso Medela Cuarteto, que ven amenizando a ceremonia dende o principio. Male a todas as restriccións por mor do COVID, a música, o arte, sempre será un eficaz bálsamo. Por iso queremos mandarlles un mensaxe musical. Por moi duro que sexa este tempo que nos tocou vivir, ao final, o tempo pasará. passion, jealousy and hate. Woman need a man, but heart is made that no one can deny, and still the same old story.
the fight for love and glory, a case or do or die. The world will always welcome lovers as time goes by. Date, heart full of passion, jealousy and hate. Woman need a man is made that no one can deny, and still the same old story. The fight for love and glory, a case of do or die. The war will always work on lovers as time goes by. Muchísimas gracias. Moitas grazas ao Alfonso Medela Cuarteto. Me dé la gana de decir que sodes unhas máquinas. Diana Tarín, pedazo de voz de maravilla. Grazas por interpretar este tema tan coñecido de Casablanca. Merecido aplauso. Ben, isto remata. Aurelio, non sei por onde andas, pero onde estás? Que te ves? Vouche dicir unha cousa, isto está fora de guión, mereces o premio. E vouche dicir unha cousa que parezco Humphrey Bogart, non? En Casablanca. Isto pode ser o comezo dunha gran amistade, xa che digo eso, vale? Ben, e como seguro que a gala soubulles a pouco, pola súa brevidade, a continuación imos proxectar dúas películas indias de 3 horas de... No. Tranquilos, non se me espanten. Imos proxectar unha curta e unha mediametraxe. Para presentar a curta é Non me espera ninguén, a min tampouco fora, así que... A curta chamase Non me espera ninguén, da directora Amanda Ortega, e chamamos ao escenario aos actores da mesma, Antonio Durán Morris, Isabel Cruz e Estíbaliz Veiga, e ao produtor e guionista Ángel de la Cruz. Isabel Blanco. E que dixen eu? Isabel Cruz. Ai, que cruz. Ángel de la Cruz e Isabel Blanco, xa está, non? Claro. Boas noites, é que eu son Ángel de la Cruz Blanco, somos parentes. Bueno, eu solamente quería dar as gracias ao Festival de Ourense por invitarnos a pechar nesta gala de clausura do 25 OUF
A corta, recén rematada, está a saída do forno, rodámolas hai hoxe exactamente 2 meses. E, bueno, disculpar en primeiro lugar a Amanda Ortega, que está en Madrid, confinada, e non pudo estar hoxe con nós como era o seu desexo. Iban a vir ela e Claudia Bombelli, a directora de fotografía, e todo o resto do equipo que tamén quere vir, que moitos deles nos están vendo por streaming, como Pablo, outro dire de foto, que me está mandando mensaxes todo o rato, que nos está vendo por streaming. Na miña labor de produtor, dar as gracias a todo o equipo que traballou na película, por suposto a produtora Ezoro Films, a Pepe Montero, socio e amigo, por toda a axuda, e tamén por a achega que nos concedeu o ano pasado a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Cultura e da Axencia Galega das Industrias Culturais e, por suposto, a excelentísima Diputación de Pontevedra e Ourensanía por todo o apoio. Para eso vimos a rodar aquí. E esta representación do equipo artístico, eu quería pedirlle a Morris, que fixo de xefe de estación dos Peares, onde el é o casi oriundo, pois quero facerlle entrega deste chifre de xefe de estación. Vai no precinto para que vexas que non está usado, non ten babas, para que ti, bueno, presentes a película e dé salida a este tren. Moitas gracias. Bueno, serei breve, non vos preocupedes. Este é un contiño, non vin nada todavía, que interpretei con Isabel e con Estíbaliz. Eu nacín en Vigo, pero o meu lugar de referencia son os Peares, porque toda a miña familia era dali. E dali, teño o cementerio cheo, como é normal nestas edades, e a miña vida tivo moito que ver coa Renfe, porque eu viaxaba de Vigo para os Peares sempre naquel ferrobús, e recordo esa estación con toda a vida, porque a comunicación por tren era fundamental fai moitísimos anos. Nada, dedícolle, xa digo, non podo falar moito máis, porque aínda non a vin, dedícolle, por suposto, esta curtametraxe as miñas tías, as moreiras dos Peares, e, como non, a miña nai, que a miña nai, como muller de pobo, decía que había varias persoas importantes nos Peares. Entre elas estaba o médico e, como non, o xefe da estación. Así que doulle salida a esta cortometraxe. E despois da curta proxectarase a película Luarada, de Óscar Doviso. Para presentar o seu traballo convidamos a subir hasta aquí ao director Óscar Doviso e os actores Marcos Vázquez e Helen Bertels. Bueno, eu cheguei primeiro porque os tacos son máis complexos para andar. Bueno, hola a todas e a todos. Realmente debemos sentirnos afortunados de poder estar aquí festexando a 25ª edición do Ourense Film Festival, porque hai moita xente que, pois, por desgracia, tuvo que quedar fora debido ao tema dos aforos. Entón, bueno, pois debemos sentirnos privilexiados e deberíamos pois disfrutar quizáis o dobre desta festa do cinema da nosa cidade que é tan importante. Eu, bueno, vou quitar isto, que senón é un pouco rollo. Eu vin nacer o Festival de Cinema fai 25 anos nesta cidade, nunha cidade onde daquelas pois había moitos cines. Estaba o Sesteira, o Losada, o Duplex, o Novo Cine, o Pequeno Cine. E, bueno, eu con 16 anos, pois, era habitual e asido a estos lugares. Eu disfrutei das 3 primeiras edicións vendo todo o que podía, porque para min esta achega de un novo formato de poder ver filmes, pois, era totalmente novedoso e, ademais, pois, bueno, que para Ourense e para a miña emoción cinematográfica, pois, viña que nin pintado. Logo, bueno, marchei de Ourense durante moitos anos
e cando volvín, pois o Festival de Cinema me acolleu cos brazos abertos, pero desta ocasión pois xa como creador. Eu pasei por varias edicións con diferentes curtametraxes. Bueno, pois o que vamos a presentar hoxe aquí é un anaco de un proxecto moi ambicioso que é o de levar á gran pantalla a historia real de Manuel Blanco Romasanta, que, bueno, é moi coñecido por Alcumes pois como o lobisome de Allariz, os sacauntos, hai moita xente que ten en mente a personaxe, pero que realmente a historia vai moito máis alá e moito máis profunda. Este proxecto tuvemos a enorme suerte pois de dar con xente como Aurelio Gómez Villar, que lle prestou a atención que pensamos que merece unha historia como esta, que é ourensá. Parte da equipa é ourensá, a gran maioría, e a gran maioría do reparto tamén é daqui de Ourense. Despois de eso, bueno, dar as gracias ao presidente da Deputación, a Manuel Baltar, porque tamén foi unha desas persoas que nos impulsou a ter en mente un proxecto tan grande como este, porque el foi cecais dos primeiros en apostar forte por esta historia. Porque, ademais, é unha historia que, como din nalgúns medios, cando ven que estamos a facer e a traballar nesto, pode ser un revulsivo para esa zona a nivel, pois, de darlle maior visibilidade a unhas rutas moi coñecidas que, bueno, para o entorno, pois pode ser un gran aliciente. O que imos a presentar hoxe son 37 minutos. A longametraxe é longa, é moi longa. Entón, bueno, o que fixemos foi unha montaxe específica para este festival, para esta ocasión, que son as Bodas de Prata, ter unha historia completa. Non vos vou a desvelar de quen para tervos aí tamén un pouquiño en vilo, pero ten un inicio, un medio e un fin. Así que, inda que é un anaco de algo moito máis grande, vades a sair daqui pois con unha historia completa. Non sei se os meus compañeiros queren dicir algo. Bueno, eu quería dar as grazas ao festival por apostar por xente de Ourense, que ás veces non é fácil, pois, que a xente de aquí aposte por xente de aquí, agradecer á Diputación, a Aurelio, a Manuel Baltar, porque a verdade é que sempre estiveron detrás, eles son os que nos impulsan a que o proxecto siga crecendo. Estamos a medio camiño e esperamos pois poder completalo e chegar a bo fin. Necesitamos ainda algún apoio máis, pero, bueno, eu creo que todo chegará a bo porta. Así que moitas gracias por creer no proxecto. Moitas grazas. Bueno, puxemos o abrigo non porque vayamos a marchar, que tamén, ni porque faga frío, pero xa que Adolfo Domínguez nos puxa así de guapos. Pois había que lucir. Que guapos estamos, verdad? Hasta Sergio luce. Bueno. Estás Matrix total. Ben. Queremos dar as gracias aos directores e ao equipo das películas que nos van a amenizar a noite e, sobre todo, queremos dar as gracias a todos que fixestes posible que este festival, pese a todo o que está caindo, poda celebrarse. Queremos decir que a cultura é segura e que vayamos aos cines, enchamos os teatros e as salas. Eu queremos dar as gracias tamén a Adolfo Domínguez porque por fin estou elegante, guapo e parezco unha persoa seria. Mérito, mérito. Verdad que sí? Bueno, de serio. Imos rematar, pero necesitamos por tema técnico 3-4 minutos, podedes aproveitar para ir ao baño rapidiños e volver, porque hai que poñer unha pantalla, os técnicos teñen que carregar cousiñas. Escaqueáramos non, porque como sodes tan poucos, temos contabilizados, así que sabemos onde foi cada un. E tamén, esta xente que estuvo traballando aí, todos os técnicos, gracias a eles, sempre funcionan as cousas, porque hai xente detrás. Un aplauso para eles. Un aplauso para todos, moitas grazas. Mentras os premiados que suman aquí para facer a foto os premiados. Longa vida ao cine e longa vida ao OUF. Viva Ourense! Viva Ourense! Grazas. Boas noites.
del futuro, lo que más nos preocupa ahora mismo pues es la salud. Pero con el PEC vienen nuevos gastos y vendría muy bien que nos ayudasen dándonos facilidades para poder hacernos cargo de todo lo que viene. El confinamiento me ha servido para reconciliarme de alguna manera con las nuevas tecnologías y ver lo relativamente sencillo que puede llegar a ser al hacer una serie de gestiones que antes hacía personalmente. Salíamos todos los vecinos a transmitir nuestra energía, empezamos a cantar juntos, felicitaciones de cumpleaños y al final esto se convirtió en una gran comunidad. Me di cuenta de lo importante que es tener buenas soluciones digitales para llegar a más gente. En Abanca, escoitámolos e respondémoslles. Porque só pouco máis de 3 millóns saben, e isto é o definitivo, que as estacións do ano non existen. E co verán acaba cando dis: apetece caldo. Ahora Renfe te acerca a Ourense, la provincia termal. Si tienes más de 50 años, disfruta durante 6 días en un balneario de la provincia de Ourense, con el acompañante que quieras, en una estancia con todo incluido. Renfe te lleva desde diferentes ciudades a la estación de Ourense, donde te estarán esperando para tu traslado al balneario. A tu llegada, dispondrás de asesoramiento médico para elegir los tratamientos termales más adecuados para ti. Disfrutarás con todas las garantías de 10 técnicas termales y de una de las mejores aguas mineromedicinales de Europa. Además, realizarás varios circuitos culturales para adentrarte y conocer mejor la cultura y atractivos de Galicia. Entra en trenbalnearios.com y reserva ya la plaza que te transportará a una semana de bienestar y de experiencias únicas. Ourense, la provincia termal. Tu mejor viaje. Porque só pouco máis